Esta muller é unha das usuarias da Fundación Juan Soñador que se poderá beneficiar do novo local que unifica todos os servizos nun só espazo. Significa pois maior comodidade e maior posibilidade e maior calidade tamén asistencial a estas persoas que o demandan. Para a Diputación significa, dende logo, tamén oportunidade de seguir colaborando na construcción dunha sociedade máis normalizada, máis igualada. Unha mellora na que colabora a Diputación de Lugo. Esta axuda, que en concreto consta esta de un financiamento de 6.000 euros por parte da Diputación do mobiliario co que se equipou este centro. Centro que permitiu a asociación desenvolver a práctica totalidade das súas actividades das diferentes actividades que desenvolve, iniciativas que desenvolve na inclusión. O novo local, que conta con 3 aulas de formación, un espazo de acollida, 3 despachos e unha sala multiusos, permitirá atender aos máis de 400 lucenses que se benefician do traballo da asociación. Traballamos pois, con distintos programas, no apoio tanto institucional, pois, se requieren algún tipo de equipamentos como en subvencións, non, para que, as que poden concorrer. Unha asociación que traballa onde lle gusta traballar a Diputación de Lugo, coas persoas e no entorno das propias persoas. A Fundación Juan Soñador traballa xa no novo local cos seus proxectos de atención á infancia e ás familias. A actividade que estamos a desenvolver é principalmente destinada a nenos, nenas, familias e adolescentes en situación de desventaxa social ou de vulnerabilidade a través de diferentes programas socioeducativos. Traballando sobre todo na área de apoio escolar, na área de ocio e tempo libre e tamén na área de atención social e persoal e tamén de atención ás familias. Este acordo permitirá á Fundación traballar arreo a carón da sociedade lucense.